Bueno, primeira hora Dormir está sobrevalorado. Aquí está o noso público. E a Marcial Mouzo tamén. Usted colle a programación toda da radio e televisión. Toda. Entón a culpa ainda acabar sendo nosa. Pois non sei, non sei. Pois, a ver se nos preguntar agora polas alarmas para despertar, pero doutro xeito. Porque cada vez son máis as parellas que programan o sexo na busca dunha mellora na súa vida sexual. Falamos de programar, as citas sexuais. Que vos parece? Pensades que funciona ou sodes de improvisar? A ver, pero isto é moi antigo, non? Isto xa era o do sábado sabadete, unha cousa moi parecida. Agora é como na túa casa ou no Google Calendar. A mí non me gustaría, a verdade. Eu programo sempre. Ben, a verdade é que algunha vez apareceu a miña parella, non? Que é unha sorpresa. Por lo menos que te avisen antes. Pero é mellor programar. Sempre programar, ter todo máis ou menos cunha axenda. E ademais os sexólogos recomendan. Sí, por a anticipación, non? As mensaxes, a preparación, o envoltorio... Bueno, pero unha cousa é ter unha cita programada que xa se sobreentende que o mellor, se a cousa flúe, poden pasar cousas, e outra cousa é ter programado iso igual que pois os sábados pola mañá imos a compra, logo hai que levar a rapaz á gimnasia. Sí, recomiendo isto é unha tarefa. A mí parece que se perde un poquinho de maxia, non? A espontaneidade non existe aí, claramente. Pero a verdade é que moitas veces imos tan rápido, tan acelerados e demais que ou instauras, xa non digo no Google Calendar, pero mellor diste, bueno, pois veña, os venres, pois cenita e non sei que, ou un pouco así que... Claro, por iso dicía unha cita ao mellor para propiciar, pero logo deixarse un poquinho levar o resto dos días, porque senón que frío todo, non? Aconsellan que haxa programadas citas, pero tamén outras espontáneas, para que non sexa todo tan burocrático. Hai moito solteiro que nos escoita, é importante ter en conta de que se programas a cita ten que ser con alguén. Non podes estar... Aquí non podes decir a 7 da mañá sexo e estar sentado na cama esperando que aparezca alguén. Podes programar cita contigo mesmo tamén. Non pasa, Podes programar unha cita contigo mesmo, non? Pero bueno, con xente sempre máis bonito que... Hai máis de que falar. Hai máis de que falar, dende logo, sí. Bueno, pois, Leti, o que decíamos, a xente pon alarmas para isto tamén. Estaban dicindo que millor detrás dunha silveira directamente. Detrás dunha silveira. A señora do cabezal dixo millor detrás dunha silveira. Correctamente. Ortijas millor. Pero será millor... Se hai ortijas, millor. Se hai ortijas, clase de millor. Sadomasoquismo sempre ten un foro, Moi terapéuticas, verdad? Sí. Así polo menos ten de que laiar, verdad? Asegúroche que eso despertas e non volves a dormir, Non. Nin pensas en todo o día. Bueno, eso das estrugas pode ser un pouquiño sado rural, non? Meterse aí a facer un pouquiño de sendeirismo e o que sorda, non? As estrugas aí refregándose, non entendí moito iso da silveira. Alguén que o xestione máis tranquilo, vos para manter así a chispa na parella, sí, facedes citas, é a cousa máis espontánea, non hai cousa. Cuando no están los nenos, por ejemplo, decimos mañana no están los nenos, al mediodía, entonces... E se ese día se che doi a cabeza ou se che ocupa outra cosa? No, vas totalmente predisposta. Tomo paracetamol y loratadina en la mañana y todo lo que prevengo, naproxeno y todo, ya para estar bien al mediodía. E vos, por aquí, que? É que hai pouco tempo, cando hai fillos, actividades, buscas o ratiño que haxa, chimpum, fora. Sí, al mediodía. Un aplauso para este público que tan activo, moi activo. Parece que a xente que programa vaille ben, polo que din. Programar e mellor chimpum. programar que nada. Sí, eso está claro. O de chimpún fora, tranquilito, me pensé que era único. Penso que é un drama compartido polo país. Ben, pois, agora sí, Lucía, tenos que comentar. Arranca unha nova tempada de xente maravillosa.